Cespón está de festas do 14 ao 18 de agosto. Os actos litúrxicos, a música e actividades para nenos e nenas protagonizan a programación. As festas non paran e esta fin de semana arranca unha nova celebración na comarca. Boiro desfrutará das festas parroquiais de Cespón que se desenvolverán do 14 ao 18 de agosto. Para non perder a costumbre e o ritmo que levamos de todo o verán, pois este fin de semana volvemos a ter festa e esta semana cambiamos de parroquia e nos vamos a Cespón. Unha comisión nova que, bueno, ten moita ilusión e leva traballado moito durante todos estes meses para intentar que non se perdan as festas tradicionais de Cespón. Dende aquí o que facemos é intentar axudarlle, sobre todo cando é unha comisión nova, bueno, pois que están un pouco máis perdidos ou que saben un pouco menos, pois desde o Concello tendemos a man e, como non, pois intentamos que a festa se siga desenvolvendo como sempre. E afondou nas xornadas de troula que se vivirán en Cespón nesta nova quenda de festas patronais. Nuestra Señora é unha festa tradicional que se celebra moito na parroquia de Cespón e eles, bueno, pois van a facer festa dende o día 14 ata o día 18, unha festa variada con DJs e orquestas todos os días, dende o 14 hasta o 18 e, bueno, esperamos que todos os veciños se arrimen ali a colaborar, a disfrutar a sesión vermú e pola noite a verbena e que acompañen a esta nova comisión que ten moitísima ilusión por esta festa que é emblemática na parroquia de Cespón. A maioría do desenvolvemento da festa é no entorno da capilla de San Roque e a misa será o día 15 a 1 da tarde. Tamén hai actos litúrxicos, por suposto, que é a misa principal de Nuestra Señora e que será a 1 da tarde ali na capilla. Seguida dunha pequena procesión, a Concelleira de Cultura de Boiro adiantou que haberá bo tempo, polo que anima a xente a acudir a Cespón. Unha vez máis, festa no noso Concello para non perder costume. Dende o 14, como digo, xa digo, dende o 14 hasta o 18, na parroquia de Cespón, no entorno maravilloso como é a capilla de San Roque, baile tradicional, DJ e orquestas e moita festa que nos teñen preparados. Incluso hai actividades para os nenos, como son colchonetas, polas tarde en algúns dos días. Así que esperamos vos alí, cos brazos abertos e eles, sobre todo, con moita ilusión. Todos os días de festa, agás o propio 18 haberá verbena polas noites amenizada por diferentes agrupacións.